xa sabía tocar a gaita, que salía con o seu tío José María a tocar por aí, os finos de semana, dicía el, o sábado facemos baile aquí, e sábado e domingo facía baile aquí no barrio. As outras rapazas a máis eu pedíamos a todos que pasamos un pedoso. Nos daban algo para os gaiteiros. Dábanos un real, unha perra, un patacón, o que xuntáramos. E o que xuntaban despois, o que xuntábamos nós, que facíamos? Iba Alfredo, que vive, e máis non sei quen era outro, o barman chega da Rúa de Villar a comprar viño dulce e a Rabeada a comprar 1 kilo de cacahuete. E esas aldeas, e quedaban salados, e 3 días, ou 4 días tocando. Despois que entrou voluntario aí no cuartel, tocaba, facían as, como se chamaban, que era, había a orquesta que tocaba no, como que hai na Alameda, no que se cae na música, no palco da Alameda. E a eles fixeronlle un palco na ferradura pola parte de atrás, chamaban o folión. Eles tocaban ali os gaiteros, o tío Mallou e eles tocaban o folión. E os, digamos, os pobres bailábamos ca gaita e os ricos bailaban ca orquesta. Pois que foi un gran músico sin ter conocemento de música, pero tiña moitas cualidades. Tiña unha cualidade que era o oído e o sentido do ritmo. Non se basaba en darlle as notas da canción, daballe as notas da canción, pero pasando por unha nota para chegar a outra, a ver se me entendes. Non iba directamente a unha nota marcando aí nota por nota, sino que facía unha forma de tocar que eu non vexo tampouco por aí moitos. Teño un sobrinho, o malagueño, Javi, que ten algo del e tamén trata de facer esos adornos que fan, para min, bueno, maravíllame, non? Porque se por algo se caracterizaba Mallou, era pola súa humildade e sinxeleza, cualidades coas que foi consecuente ata os derradeiros días da súa vida. O certo é que algo máxico acontecía cada vez que Mallou collía unha gaita, cando era capaz de botar horas e horas tocando ata que chegaba o amencer. Pouco a pouco, co paso do tempo, fomos quen de descubrir cal era o seu segredo. E sabedes cal era? O seu segredo tiña que ver, máis que con algo sobrenatural, coa identidade dun pobo, co inmenso amor e cariño que sentía pola música. A mí me emocionaba un poco su forma de tocar porque era... Yo creo que mezclaba como lo enxebre, ¿no? lo antiguo, y una forma de tocar pechada también, con aires modernos, así, pero tenía como un aire muy tradicional. Entonces, cuando lo veía él tocar de esa forma, con unos adornos, una forma buscando más la emoción que la rapidez. ¿No? Más que ir rápido y hacer demasiada floritura, era como más pausado y más buscando la emoción de la tierra, ¿no? Sí, eu recordo que canto ritmo tiña o seu ritmo especial, o seu toque rítmico. Sí, y después mucho oído también para afinar, para la construcción de las palletas, sí, tenía mucho oído y también cantando, sí. Hemos venido, yo vivo en Málaga ya y hemos venido aquí en avión. Y Nico vive también en los Pirineos, o sea que... Eu vivo en Huesca, en Cerler, nun pueblo que se chama Cerler, nos Pirineos. Bueno, fixen onte 1000 kilómetros para vir hoxe aquí, mañán outros 1000 para lá. O sea que sí, para nosotros es una figura, dentro de la familia, una figura como muy importante, así se recuerda mucho. Sí. Estalotes fai 6 anos, a Mallou conocino fai 7 ou 8.
A verdade que foi unha persoa que me impactou, porque o primeiro disco que eu nas miñas más, cando empecé a tocar eu, foi o de Durindaina, que ten bastantes pezas do repertorio de Mallou. O pasodobre ese, pois é un pasodobre moi especial para mí, porque foi o primeiro pasodobre que empecé a tocar, co pasodobre de Mallou, que empecé a aprender a tocar a pandeireta, o tambor. Lémbrome un día unha excursión non, algo moi fermoso con José, que aprendendo a foliada morto gaiteiro, que tocámoslo dun xeito, e a semana seguinte chegamos a tocámoslo dun xeito, e Mallo dicía, no, esta peza así non é, porque aí varía tal cual, dicía José, pero vamos a ver, a semana pasada dixeche que era unha maneira, esta semana dixeche que era de outra maneira, vanos tolear. Para o coro era a primeira casa e a segunda era esta. Sí. Porque se pudera botar o día do coro, era o dios dele. O coro era Cantigas e Agarimos. Cantigas e Agarimos, que te digo, 55 anos pasou en Cantigas, creo que é o único membro do coro que ten a medalla, máis antigo. A medalla de ouro. Non, eu estuvo tantos anos, non? A medalla de ouro de Cantigas. E nada, vai ser, oye, pois media vida pasou na Cantigas. Ele entrou no 1945 en Cantigas e casouse no 1946. E botou 54 ou 55 en Cantigas. Foron 55 anos no coro, o sea que... Eu aquí, antes de morrer, enfermiño como estaba, el trouxe unha canción dos Escalotes que era ese de Por ir de noite caí na lama. Sí. Eu, para facelo cantar, dicía eu, por ir de noite caí na lama, por unha nena que namoraba. Decíame, así non é. E dicía, eu, como é? Eu quería facelo cantar a él. Ele cantaba, por ir de noite caí na lama, por unha nena que namoraba, non sei que, non? Sí, sí. Así, e poñía sempre así, por unha nena que namoraba. E eu volví outra vez, eu por ir de noite, sempre repetindo, eu sabía que non era así, pero eu quería oírlo, Todos os galardóns, premios, halagos e recoñecementos nunca fixeron del alguén eloxiando nin elitista, senón que sempre estivo disposto a ensinar o que sabía dunha forma sinxela e accesible. Tanto tocaba nos mellores escenarios como nas tabernas ou bares que lle cadrara. Todo isto, xunto coas súas cualidades humanas, fixeron del un músico querido e admirado por todos. Eu, cando tiña 14, 15 anos, estaba estudando na Salle, e na Salle eran os poucos sitios onde había gaita, que daba Mallou, que daba Bartolo.
Bartolo era compañeiro de Mallou naquela altura, era compañeiro de Mallou en Cantigas e Garimas, tocando a gaita. E ali foi onde coñecín sobre os anos 80, 79, 80, a Juan Bello Mallou. Iban tomar as tazas e aí era un pouco o segundo tempo, onde algunhas veces íbamos ali ao Cuco, que estaba pegadiño a Cantigas, e se tomaban unhas tazas de viño e ali se cantaba outro pouco, se tocaba a gaita. Bueno, se tiña unha pequena turné así nocturna por as tabernas de Santiago, non? O Sachegou, moitas tabernas daquela. Nosa Señora da Guía, ai da guía de mariñeiros. Nosa Señora da Guía, ai da guía de mariñeiros. Guía da miña cuadrilla, guía da miña cuadrilla toda de mozos solteiros. Toda de mozos solteiros, ai la lelo, ai la la la. Xa digo, salía do coro e iba para Porcona, da Porcona ao Rincón, que é un pouco máis arriba. O Rincón que depois Salgala de abaixo. Hoxe é o Porrón, creo que lle chaman. Tamén iba ao Entreportas, iban ao Músico, que estaba por ali pola Porta da Pena. Depois baixaba por Cervantes, olvidaba para Josalí. Iban ao Sachegou tamén, que daquela chamabanlle, bueno, era coñecido por Solita, creo que era. E montaban moitas veces foliadas nos bares. E remataban os achos. O sea, que iso tamén é outra, non? Os cantos de taberna que se recuperaron agora, pois, bueno, en aqueles tempos existían xa, pero era unha cousa que... Pero non era solo, era improvisada. 6 ou 7 do coro, que se xuntaban, e viña a formala. E depois remataban aquí, depois traíos aquí. Esta é a habitación das miñas fillas, as nenas dormindo, este é dos meus fillos, esta é a miña, dormindo, digo eu, pero se está un pouco ao aire, tinse esa habitación a todo o mundo con que sente na cama. Aquí ten rematado máis dunha festa desas. Mallou comeza de noviño xa escoitando o seu pai, que era tamborileiro, Luís, que tocaba con Pedrouso. E tiñan a academia, que daquela academia chamábase os ensaios, que chamamos agora, e tiñan a academia na súa propia casa. Entón, claro, el iba vendo, iba enchoupándose neses ritmos, nesa música, e cando eles viñan a ensaiar, pois el collía ali unhas hachas de madeira e daballe, e facía como que tocaba un pouco imitando ao seu pai, que era o tamborileiro, non? Pero claro, un poquinho máis adiante xa lle pediu a nai que el quería ser gaiteiro, e entonces, pois, bueno, pois foron onde Homera, ali en Guadalupe, e compraronlle unha gaita a este gaiteiro por 12 pesetas. Iniciouse de mozo con Alfredo o Ferrador, que tiña moitas profesións. Era panadeiro, ferrador, bueno, coidaba un monte dali detrás de figueiras de un cura. Despois tocou un poquinho co Pedrouso, co seu repertorio de Pedrouso. Despois co seu tío Chemari, que era Chemari José María Mallou, que de aí é onde lle ven o nome de Mallou, porque era coñecido polo tío. O seu primeiro grupo foron os de Alfredo, que é un nome que non se estribillou nada a cabeza, porque Alfredo era o xefe. E daí comezou a ser un pouquiño profesional de gaiteiro, de compasinar o seu traballo de albanel co de gaiteiro. Formou el co tío Refreixos das Casas Novas, este grupo, e despois pasou, así cando tiña de recén casado, pois empezou a formar parte xa de Cantigas e Agarimos, aí cando tiña sobre 21 anos, non, recén casado, e aí pois aguantou hasta 50 e pico anos, non, me parece que estivo en Cantigas e Agarimos. Cando lle dieron o primeiro homenaxe a Juan, a medalla de plata, que estaba fandiño, acórdase que nos levou outra tía Bela Moza Rianxo e levou o papai e a min, contigo.
Bueno, non me acordo. Non te acordas? Non me acordo. Ai, que pouco memoria ten, ben. Bueno. E ali invitarnos a cenar, acórdame ben, era merluza a la clazuela. Empezan a botar indirectas, porque hai mujeres que dominan a los hombres, porque hai mujeres que podían vivir bien y meten al marido debajo de la mesa, no le dejan hacer lo que ellos quieren, porque insultándome así a min, e logo, claro, vexo que se dedicaba a min, e dixen, señor Fandiño, ¿usted está hablando de mí? E dice él, pues sí, Mercedes, estoy hablando de usted, que usted podía estar en La Coruña con sus hijos y su marido viviendo muy bien, y por no dejarlo, está aquí. E dixen eu, ¿qué me dice, señor Fandiño? Está el presente, dígaselo. Yo hubiera ido el día que me lo dijo, pero fue él quien se negó. Él quedase todo serio y dice, Juan, lo que dice tu mujer es verdad. Dice, eu ali non teño cura, eu ali non teño porcona, eu ali non teño os meus amigos. Sí, é verdad. Dice, Juan, perdóneme, pero no se eche la mujer por delante para disculparse usted. Perdóname, Mercedita, no se disguste usted, mire, que mal me estoy quedando yo. Le dijo Juan, a mí, ali, si fuera por la porcona, si fuera por el coro, lo traía yo todos los días desde La Coruña. Ten chegado ás 4 da mañán con 4 ou 5 ou 6 do coro, cenar todos, porque nós matábamos os porcos ao ano, picaba de xamón, picaba de chorizo, e sempre había que comer as gracias. E despois viñan por aquí, e viña a tocar e a cantar, viña a tocar e a cantar. Eu digo a verdad, hubo noites que me levantei da cama, que dormía aquí nesta habitación, levantábame da cama, ponía bata de casa e as zapatillas, e que viña por aquí a axudarte a cantar e a bailar. Cas ganas que tiña eu de festa, que eu, el tiña todos os días, como lle digo eu, ti estás no coro todos os días, non me extraña. Pero eu tiña falta de pasalo ben, e entonces vía que aquí estaba no pasalo ben, eu levantábame tamén, me agregaba no sitio. E as 8 da mañá baixaban a buscar chocolate con churros para desayunar. Os outros. Esta foi unha casa de festas, Egida. Empezaba el coa gaita, en calquera acontecemento, nas festas daqui da calle, en Nadal, en San Xoán, no Entroido, en fin. Empezaba el coa gaita e acabamos todos cantando, montando a festa. Sempre me chamaba a atención en cantigas que tiña o chaleco, o lombo da parte esquerda, todo gastadín. E digo, Mayu, como tes eso? Porque é de pousar o ronco, non te das conta. E efectivamente, era porque xa tivo moitas romerías ao lombo. Quero que a xente nova que teña en conta Mallou, como a todos os gaiteiros que veñen de atrás, que nos deixaron este tesouro musical. Hai moitas anécdotas, pero tampouco se poden poñer 50.000 exemplos. Eu collín algunhas que nos fan recordar a persona de Mallou e, sobre todo, despois pasar o seu repertorio. Ese repertorio para que non se perda, porque hai xente que pensa que o Pasodoble Mallou, que Mallou é un lugar. Efectivamente é un lugar, pero non é do lugar, sino é que do Pasodoble de Juan Bello Mallou. Basilio. Este é Juan. Unha filla, todas, e a outra cruz. Gaita de plata nos 25 anos do coro. Cando fixo 25 anos do coro, foi aquela gaita de plata. Esas medallas trouxos cando andou polo mundo adiante, mira, da Argentina, de non sei de onde, trouxos todos da fora, esas medallas. Estas son as gaitas de esta que é unha tonalidade de re,
esta en do e esta en la bemol. Con esta que tocou o meu sobrinho outro día no homenaxe no principal. Son de Seiván as tres. E aquí están. Aquí están, bueno, pois, dándolle moi poucos, máis ben, nada. En 45 fomos a Oviedo. E despois de aí empezamos seguido a tocar con cantigas e galegos. Si que vim comprar unha gaita miña nai a un tío meu a Portugal, en Portugal moitas veces, con Viqueira, que era de Calde de Reyes. Os bares que... Hoxe vamos aquí, vamos a comer o pulpo aquí, vamos a comer os callos a outro lado, vamos a... así. Ensaiábamos así nas tabernas. E despois, esos foron os ensaios da agrupación, Eso era con cubetes, cos que íbamos a concursos despois. E se non había touciño, iba unto. Unha noite, ás 4 da mañá, fomos ya a tocar a porta do comandante da Guardia Civil. Tocamos en Venecia a unha boda. Contrataron ali para acompañar a uns recién casados nunha góndola desas. E andamos por ali polos canales, tocando a gaita. Meu pai, meu avó, o pai dele, O pai dele que tocaba tambor. É E o tío o con tío. quen tocaba a gaita. o tío dele, o Chemari, co que aprendeu a tocar a gaita. E o bombo, pois, é os enxebres, as casas novas. 15 anos, sí.